Bueno, moita atención do que estamos a falar, porque xa o Benvir recoñéceno perfectamente pola tatuaxe enorme que ten no pescozo e as farmacias saben que van ser vítimas dos seus roubos, tanto que xa avisan a todas as farmacias da contorna de que anda preto. Falamos do Joker das farmacias na Coruña e estaban un pouco máis tranquiliños nos últimos días porque fora detido, pero atención, porque nos aseguran que esta mesma mañá o Joker volveu a actuar e, polo tanto, está en liberdade. Dende logo, volve a preocupación ás farmacias da Coruña. María, ti hoxe mesmo puideches falar cunha persoa que o viu hoxe entrar na súa farmacia. Entón, podemos dicir que o Joker xa está en liberdade? Pois segundo nos confirman desde as boticas, efectivamente este home foi posto en liberdade. Sabemos que pasou unhas horas no calabozo, pero foi posto en liberdade porque nos aseguran que esta mesma maña efectivamente intentou volver roubar nunha destas farmacias na Coruña. Iso ten, pois en pé de guerra a todos os farmacéuticos que xa teñen que botar man de métodos de prevención para evitar que lle sigan roubando. Unha desas farmacias é esta, que ten un método para cando só hai un farmacéutico dentro, un traballador dentro, pechar directamente esta verxa e só atende despois de que os clientes veñan e toquen o timbre. Non están abertas ao público e falamos dunha medida que se adopta durante as horas do día, porque nos din que de noite esta farmacia non está aberta. Ollo, porque todo o mundo está con ese Joker das farmacias en mente, sobre todo, pois, efectivamente, no sector das farmacias. É un home, pois, que ten unhas características que non se lle esquecen os farmacéuticos, ten un sorriso que din é moi característico, que nos pode recordar pois a ese personaxe de cinema e ademais sempre vai vestido dunha mesma maneira e ten unha tatuaxe aquí no pescozo tamén bastante característica. Algo que non entende ningún dos farmacéuticos, nin dos traballadores das farmacias é porque este home tan reincidente, cometendo presuntamente tantos roubos nas farmacias, nunca pisou a prisión. Pois contannos algunhas das traballadoras que ás veces eses roubos son tan insignificantes de 3, 4 euros, máximo 10, que ni sequera poñen unha denuncia. Por tanto, se non hai denuncia, pois evidentemente tampouco hai maneira de demostrar ese delito. Como dicimos, nas últimas horas sí que sabemos que foi detido, pero agora parece que xa volve estar en liberdade. E iso ten en alerta completamente a todos os traballadores das farmacias. Como dicimos, xa están botando man de métodos como o desta farmacia da Coruña e, sobre todo, esa preocupación vai a máis naquelas farmacias onde actuou máis veces. Mirade. Boa tarde, Kelly. Hola, que tal? Moi boa tarde. Aquí xa estades acostumados a que vos entre o Joker das farmacias, así se lle coñece, non? Polo menos 5 veces. Nós temos xa posto 1000 nomes, porque a verdade é que estamos xa cansados do tema, sempre estamos alerta, porque nun intre pode vir, fai sempre o mismo modus operandi, métese, fai como a quen que está buscando cousas, e se estamos despistadas, leva e arranca. Ves un poquinho a roupa, sempre leva máis ou menos o mismo look. Sí que é certo que de momento hubo sorte que a persoa que repetidamente ven, pois é tranquila. Pero hubo outro, que non sei se son compañeiros ou non, que sí que ese día estaba, non sei se con mono ou como estaba, pero viña todo alerta, facendo aspaventos, poñéndose agresivo verbalmente. Non sei se son toxicómanos todos, podémoslo dicir así. Por desgracia, sí. A maioría deste tipo de xente, a característica máis común é que son así. Este en concreto pois tiña unha sonrisa e ademais os xestos que facía e tal, pois daban un pouco máis de temor que pudiese facer algo máis. E ten tatuaxe, entón é bastante característico. O comportamento sí que era un pouco máis agresivo. Creo que noutra farmacia sí que se baixou os pantalóns. José Manuel, boas tardes. Hola, que tal? Aquí o Joker tamén entrou, non? Polo menos a intentar roubar en varias ocasións. Aquí intentou non un par de ocasións, pero bueno, pillámolo con produtos nas mans, bueno, se lle avisou de que non volver a entrar e de momento estamos salvándonos. Son todos delincuentes, junkies, bueno, logo dependientes. Comigo ás veces que o pillei, nada, devolvemos produtos e non houve ningún problema. Pero sei que, polo que estou vendo, que sí, que é algo conflictivo. E hoxe, xusto hoxe, a mañán escribironos, oye, acabou de entrar o tipo este tal, definindo, pois leva barba, un tatuaxe, tal, e non estamos alerta. E eu cheguei no turno da tarde e preguntei as compañeiras e de feito dixeron, Kelly entrou. E dixen eu, non me digas, sí, entrou pola mañán, nada. E deron só a alerta, sabes, a compañeira deu xa o aviso, saliu a compañeira, e dixo, necesitas algo, a ver, que pasa? E marchou. Iso foi hoxe. Hoxe.
Hoxe mismo. Dicir, que podemos confirmar que segue en liberdade. Que sí, el segue pois donde poida, rápido tal. Podes denunciar, outras non denuncian no momento. Entón, como é pouca cousa, pois a veces xa non se denunciar. Produtos que non chegan a unha cantidade que poida ser considerada delito, non? Claro, é pouca cousa. Entón, a lo mejor son 3 euros ou 10 euros, claro, ata 300 euros, pois el, a vez que viño, estaba coa cara descoberta. E se veía o tatuaxe. Foron un branco fácil dos asaltos na década dos 80. As farmacias estaban no punto de mira para sacar cartos rápidos. Canto máis estragos facía a heroína na sociedade, máis atracos se producían. Os ladróns entraban ameazando cunha xeringa ou calquera xeto cortante para conseguir o seu botín. Tras uns anos de inseguridade, a situación pareceu estabilizarse para recuperar certa tranquilidade, polo menos ata o de agora. As novas falan dunha repunta de roubos e asaltos nas boticas que volven poñer o foco sobre unha problemática que ven de lonxe. Iso sí, con certas variacións. Nalgunhas delas son furtos ao descuido. Lévannos algunha cremiña, algunha... así cousas pequenas que, bueno, detectámoslo coas cámaras. Pero noutros casos pode verse ameazada a integridade dos traballadores. Conscientes disto, as farmacias tentan blindarse. Tenemos alarmas, tenemos cámaras, en fin. Creemos que estamos cubiertos. Bueno, ante lo ajeno siempre... Sistemas de vigilancia con videocámaras, sistemas de aviso directo coa policía, entonces en ese sentido sí estamos cubertos. E como a forma de roubar cambia, tamén a preparación nos establecementos. Atender coa porta pechada, cristais protectores e formación continua para quen atende ao outro lado do mostrador. Nos dan unas formaciones, tenemos medidas de emergencia que no vamos a revelar aquí. Evidentemente, por seguridad. Pero sí, normalmente tenemos cursos y todo que seguimos habitualmente. Nalgunhas é tan frecuente que acaban por enfrontarse ao mesmo ladrón varias veces. Llevamos un tiempo que, es periódicamente viene y agresivo no es. ¿Falamos de unha persona en concreto ou son varias? A nosotros es una persona en concreto, desde antes del verano y viniendo constantemente. Unha realidade que cada vez pon máis en xaque as farmacias das nosas vilas e cidades.